Esta parcela de case 500 metros cadrados en pleno centro de Portonovo xa é propiedade do Concello de Sanxenxo. Esta semana pechouse a compra a través da empresa pública Nauta Sanxenxo por 300.000 euros. Teñan en conta que este solar estaba a venda por 700.000 euros e chegar a conseguilo por ese precio, pois eu creo que foi unha boa gestión que se fixo aquí desde a empresa Nauta Sanxenxo, por lo tanto estamos moi contentos. Espero que os veciños daqui da zona tamén queden satisfeitos porque empezamos a resolver un tema tan demandando que é o aparcadeiro de Portonovo. Agora o Concello xa traballa para construir neste espazo que será o primeiro aparcadoiro público en altura de Portonovo. Está previsto que teña capacidade para unhas 60 prazas en rotación distribuídas en 3 plantas. En principio, o que vamos a facer é facelo en rotación, o sea, parecido ao que temos en Sanxenxo no Porto, pero tamén entendo de que aquí hai como poden ver, é unha zona onde prácticamente non hai ningún engaraxe privado nos edificios, son edificios de moitísimos anos, e posiblemente no futuro pois teñamos que esas prazas, se os veciños suben ben aí, pois que sea para residentes, ben como compra ou como alquiler para eles, o que estará por estudiar. Este é o obxectivo de cara ao verán do ano que ven, mentres dende esta mesma tarde e ata o arranque das obras, os veciños poderán empregala para aparcar de xeito totalmente gratuito. O solar ten espazo para unha vintena de vehículos. Aquí podíase facer vivendas, pero neste lugar é moito máis importante facer espacios para poñer os coches que para neste caso, pois hai moitas vivendas aquí, como poden ver, as calles son estreitas. Iso si, o aparcadoiro está reservado para os residentes en Portonovo, é dicir, é preciso estar empadroados no municipio e ter o vehículo con domicilio en Sanxenxo para poder aparcar nesta parcela. Eu sinto que hai moitas persoas que teñen aquí a súa segunda residencia, pero nin están censados, nin pagan tampouco o imposto do vehículo. E nós o que temos que tratar é de beneficiar aos veciños que están aquí todo o ano, pero non descartamos tamén por buscar fórmulas para estes veciños que teñen aquí a segunda vivenda, que veñen por aquí moitas veces. Ademais, este ano estarán dispoñibles no Varadoiro as 83 prazas de aparcadoiro habilitadas durante o verán nos días da festa de San Roque. Para afectar o menos posible o estacionamento no centro da vila, o Concello decidiu trasladar as atraccións á avenida Rafael Picó.